As formacións rochosas que sobresaen na Serra do Xistral, en Alfoz, engaden atractivo á paisaxe deste municipio, da Mariña Central. Son verdadeiros monumentos naturais e míticos, como a Pena Valadoira, situada no lugar de Morandeira, na parroquia do Pereiro, lugar de culto e ritos ancestrais vencellados á fertilidade que se practicaban en riba dela. Esta gran roca está apoiada só en 2 puntos, de xeito que é posible abaneala, é dicir, movela sen cambiala de sitio, de aí proceden o seu nome e as lendas que a rodean. O seu avalar mesmo foi utilizado en xuizos para determinar a inocencia ou culpabilidade dun acusado e para predicións de futuro. Con 4 metros de alto, outros tantos de ancho e 5 de longo, é testemuño do pasado e das antigas crenzas do lugar. Na parte superior presenta varios ocos ou pías profundas e un desaugadoiro labrado na pedra pola erosión da auga de choiva. Sobre as extensas turbeiras que cobren a superficie destas montañas elévanse outras zonas graníticas como a Pena das Banzas nos montes de Guilfonso e as Penas da Auga en Monte Queimado. Rochas graníticas denominadas tamén pedras cabaleiras por estaren a cabalo doutras que fan de chan, todas elas con nome propio. Unha imaxe frecuente entre estes penedos arredondados é a do gando que pace ceibo na serra. Terra de vento e de néboa que lle engade misterio á paisaxe.